A ver, primeiro de todo, quero darvos as gracias a todos que estáis aquí. Bueno, aquí non, o sea, eso, gracias por atendernos. Eu son Alex e estudio o grado en Ingeniería de Energía. Non preguntendes cantos anos levo aquí, porque eso non se pode preguntar ningún ingeniero. E bueno, como xa vos informarían, ou como xa dixo antes María, esta escola non é moi grande que se diga, o cal favorece o clima entre os estudiantes e tamén o que ven sendo a relación cos profesores. Solemos nos conocer bastante ben todos, ainda que solo sea de vista, e en general a convivencia sole ser bastante boa. Os que vos vexamos pola facultade en setembro xa vos contaremos un pouco máis polo miúdo, pero na universidade existen varias agrupacións de alumnos, como o Club de Debate, o Club de Deporte, as delegacións que hai en cada facultade, como a que pertenecemos María, Santi e eu, e bueno, a delegación de alumnado é algo así como os representantes dos alumnos. Todos os papeleos extraños que teñades que facer, gestionar queixas, parabéns, solicitar taquillas, etc., podemos vos botar unha man. Ademais de que somos os que organizamos actividades para promover a vida universitaria, como a carreira que celebramos todos os anos, o Día da nosa patrona, charlas e conferencias, actividades culturales, concursos. E, bueno, un pouco breve, pero, bueno, o tema é que tiñades como algo a maiores, non é solamente estudiar. A vida universitaria é como máis que eso. O sea, ti unha vez que acabas a carreira, non é mesmo que acabas a carreira e digas, pois eu fixen a carreira, pasei 4 anos estudiando, 5 anos, que corresponda, estudiando esta carreira e non teño nada máis. Que unha persona que diga, pois eu estuve en este club de debate ou estuve nesta agrupación de alumnos ou ese tipo de cousas. O sea, todas esas pequenas cousas contan ao fin de contas. E bueno, por a línea da delegación, temos tamén representación nos órganos de goberno, tanto da escola como da universidade, nos que participamos, bueno, na toma de decisións en general. Somos como unha especie de apoio para os nosos estudiantes, que tanto actuamos de intermediarios cos órganos superiores como para abrirvos a taquilla cando perderes a chave. E, bueno, dito todo isto, espero vervos para o ano, se é que escolledes estar aquí, e se que nos deixan, e moitas gracias por atendernos e benvidos á Escola de Minas e Energía.